No latexo verde de Compostela medra a esperanza. Benvidos ao proxecto de rexeneración ambiental do río Sar. Unha iniciativa que busca devolverlle á natureza a súa vitalidade perdida e mellorar a vida da comunidade que a rodea. Neste recuncho onde a natureza quedara en silencio, o ecobosque axudou a recuperar a voz, plantando raíces autóctonas que anuncian un futuro sostible. Mais o camiño continúa. Fronte ao desafío das especies invasoras como a tradescantia ou o bambú, abrimos unha nova fronte de esperanza coa chegada dunha técnica que xa transformou paisaxes en todo o mundo, o método Miyawaki. O método Miyawaki, creado polo afamado botánico e ecólogo xaponés Akira Miyawaki, revolucionou a forma en que restauramos os ecosistemas degradados. Nado en 1928, Miyawaki dedicou a súa vida a estudar as plantas nativas e como estas interactúan dentro dos seus ecosistemas naturais. A súa contribución máis significativa foi o desenvolvemento dun método capaz de recrear bosques densos e resilientes, imitando as condicións dos ecosistemas orixinais de cada rexión. Este método baséase nun principio clave: plantar especies nativas en alta densidade, o que permite que as árbores e plantas crezcan rápido e de forma sostible. Estes microbosques, como os chamou Miyawaki, non só melloran a biodiversidade, senón que tamén rexeneran o chan e transforman áreas deforestadas ou urbanas en verdadeiros pulmóns verdes. Con máis de 1.500 bosques restaurados a nivel mundial, a técnica de Miyawaki demostrou ser eficaz na mellora da calidade do aire, a auga e a vida silvestre, rexenerando ecosistemas que parecían irrecuperables. Agora, en Compostela, especificamente na zona do Banquete de Conxo, o método Miyawaki ponse en práctica para restaurar áreas degradadas de maneira eficiente. Ao plantar especies autóctonas en alta densidade, espérase unha rápida rexeneración do chan e un aumento notable na biodiversidade, transformando terreos danados en espazos vivos e resilientes. Esta iniciativa non só beneficiará ao medio ambiente, senón tamén a comunidade local, creando un vínculo máis forte coa natureza que nos rodea. O proxecto Ecobosque e a aplicación do método Miyawaki no río Sar representan un importante avance na restauración ecolóxica. Ao combinar ciencia, tradición e respecto pola natureza, estes esforzos teñen o potencial de transformar a contorna de Compostela e sentar un precedente para outras áreas. Un futuro máis verde, saudable e sostible está nas nosas mans, e grazas a iniciativas como esta estamos cada vez máis preto de logralo.